Situación crítica na confraría da Pobra. Os mariscadores buscan alternativas en terra pola falta de recurso, realidade que leva a confraría a unha situación dramática no eido económico. O 2025 está a ser un ano difícil para o sector marisqueiro na Pobra do Caramiñal. A confraría local, que só conta con este modo de traballo onde non ter pesca, está a pasar por momentos moi complicados. O padrón maior de entidade, Enrique Maceiras, confirmou que apenas hai actividade pola falta de recurso. A situación do marisqueo nestes momentos é bastante mala, moi mala. Prácticamente non hai marisco ningún, nin a pé, nin a flote. É unha situación dramática, casi poderíamos decir. Incluso en recursos específicos, que era un dos que estaba salvándose hasta agora, entrou tamén en barrena, digamos así. Só están indo 3-4 persoas e nada máis. E da pé a xente está marchando, a flote igual, porque a xente tense que buscar a vida, ten que subsistir. Polo que nos últimos anos rexistrouse un descenso notable dos profesionais que traballaban ao marisqueo na Pobra. Hai 5 anos, por exemplo, podían estar traballando 100 e pico de persoas a pé, e a flote unha media normal 50 persoas, 40-50 persoas. Nestes momentos a flote quedouse traballando unha persoa, unha sola, e a pé sobre 25 persoas. E lamenta que na actualidade prácticamente non haxa actividade marisqueira nos bancos locais. Hai xente que está marchando, hai xente que está buscando traballo noutros sitios, porque así non pode estar esperando a que a Dios proveerá. A cofradía é eminentemente marisqueo, 99%. Non o problema destas cofradías así máis interiores é que non subsisten como outras que teñen pesca e tal, non? As cofradías resíntense, non aguantan porque todos os seus ingresos dependen do marisqueo. Na actualidade non está a funcionar, aínda que os profesionais do sector non saben a ciencia certa os motivos da escaseza da ameixa ou do berberecho. Várias cousas, que se cambio climático, que se tal, é o que máis se din. En concreto, que che digan algo, nada. É que paus de cego, non sabes que facer. Nós, se nos dixeran, pois mira, podedes facer isto, que con isto vai mellorar. Ou incluso se che din, mira, afectalle isto e morre vos o marisco, como podía darse un caso da martele, por exemplo. Está aumentando a martele e tendes que extraer o berberecho porque vai morrer. Pero é que nin siquiera o temos, xa. Entón, a non telo, xa non podemos tomar nós ningunha actuación. As cofradías estamos limitadas ao 100%. Non hai cousa, non hai nada que podamos facer. Isto tamén implica que a confraría pobrense se vexa nunha situación económica moi mala. Económicamente fatal. O sea, horrorosamente mal, porque se a xente non gana e non vende, a cofradía tampouco ten ingresos. E ten personal que atender, o sea, isto entras en barrena, pero ya, a maioría do personal está en ERTE. Porque senón non estaría, xa. A intención do opósito é poder sementar algo nos bancos marisqueiros para intentar recuperar a actividade. De algunha especie que aguante, porque hasta agora sempre as que se fixeron foron da meixa babosa e resultado cero. Tiralos, daba igual tiralos aí abaixo que tiralos aquí na carretera. Non foi nada arriba. Reclama información e estudos para saber como facer fronte a esta situación que deixa o futuro do sector e da confraría da Pobra no aire.